Imos empregar o TrueNAS para construir un volume, concretamente un RAID 5. Lembrade que cando creamos a máquina engadimos varios discos limpos para construir ese RAID. Tamén lembrade que ten que estar a rede da máquina virtual en adaptador ponte, pois este servidor ímolo xestionar dende a máquina real a través do seu interface, ao que accederemos mediante o navegador da máquina real. Polo tanto, esta máquina virtual mais a nosa máquina real teñen que estar na mesma rede. Cando arrancamos a máquina, o TrueNAS xa me di con que IP podo conectarme a esa interface web. Entón, arranco o navegador e poñemos esa dirección. E xa me aparece o interface. O usuario acostuma a ser root e o contrasinal aquel escollido na instalación do TrueNAS. Ben, esta é a pantalla principal, de acordo? Para crear o pool é volume en inglés, imos ao apartado de almacenamento, prememos en volumes e prememos en engadir. Está escollido create, prememos create pool e aquí vemos os discos duros engadidos nesa máquina. Escollo aqueles que quera que formen parte do meu volume, do meu RAID, e doulle a engadir o volume. Lembrade poñerlle un nome. Eu vou chamar CFS porque é o sistema de archivos que emprega, RAID 5 porque é o RAID que vou facer. Ben, temos estes discos que van formar parte do volume. En función dos discos que poñamos aquí, neste desplegable aparecen os tipos de volume que podemos crear. Neste caso, imos crear un RAID 5 que é o RAID Z. E prememos en crear. Confirmamos e create pool. De momento o volume non está preparado para usalo. Temos que darlle un formato. E iso o imos facer engadindo un dataset. Poñemos un nome, por exemplo, e asegurádevos que nas condicións avanzadas no modo ACL está o pass-through, porque faranos falta que esta condición este así configurada para poder logo compartir o volume. Prememos submit e xa aparece dispoñible e utilizable ese volume. Imos poñer un exemplo. Se imos á opción do shell e tecleamos mount, veremos que o noso volume está montado no directorio MNT. Se imos aí, poderemos crear, por exemplo, unha carpeta profe, poderemos crear unha carpeta alumno, poderemos crear un arquivo de benvida. Vemos que o noso volume xa está listo para ser usado. Veña, ánimo e a construir o volume.